A crise da COVID está a afectar gravemente ao marisqueo. Dende o inicio da pandemia rexistrouse unha gran caída na demanda deste sector, algo que levou aparellado unha baixada nos prezos. Ante esta situación, o Bloque Nacionalista Galego urxe a Xunta de Galicia a habilitar novas axudas para as agrupacións e confrarías da nosa comunidade. Non vemos a priori que ninguén este tomando man de un sector que xa está moi afectado de atrás, ¿no? Mesmo do propio estado de confinamento en marzo e abril, e ahora mismo, xusto despois do verán, o que observamos é que a demanda do produto cae porque ao estar a hostelería e a restauración pechada, iso ten unha afectación directa no sector, e, polo tanto, os prezos tamén baixan. Co cal, nos entendemos que as administracións, neste caso a Xunta de Galiza, que ademais que ten as competencias sobre este sector, debe, cando menos, programar que tipo de solución se lle pode dar a isto, que tipo, polo menos, de colaboracións e de axudas, ¿no? Esta demanda foi realizada tras as reunións que mantiveron os seus deputados Rosana Pérez e Luis Bará, xunto con Ame Conra, coas agrupacións de mariscadoras e coas confrarías de Pontevedra, Lourizán e Rasó. Ademais de abordar as consecuencias da COVID-19, nestes encontros falouse tamén de algunhas demandas históricas na comarca, como a dragaxe do Lérez ou o sanamento da ría. O tema da dragaxe do Lérez, este proxecto que leva xa máis de 10 anos de tramitación, que non acaba de concretarse, imos incidir e insistir diante da Xunta no Parlamento da necesidade de levar a cabo este proxecto porque é fundamental para o aproveitamento dos recursos do fondo da ría e tamén para mellorar a navegabilidade, que tamén é outra demanda que hai, ¿no? Nas reunións cos diferentes colectivos do sector do mar estivo tamén presente a concelleira Marga Caldas. A voceira municipal do Bloque Nacionalista Galego en Poio aproveitou esta visita dos deputados para trasladar tamén as demandas a nivel local. Hai unha petición á presidenta de Portos de Galiza con respecto á mellora da accesibilidade do que ven sendo a lonxa de Campelo e, bueno, un pouco á espera de que se execute. Evidentemente, nós tamén somos conscientes da necesidade que hai de mellora e de que se executen unhas obras de ampliación e que permita accesibilidade. Por exemplo, para a segunda planta non hai ningún medio de accesibilidade, non hai ascensor, hai que calquer persona con mobilidade reducida pois non podería acceder. Entón, bueno, evidentemente, pois tamén vamos a apoiar o sector e tamén vamos a... pois se preguntará tamén sobre iso na Xunta. Os deputados nacionalistas lembraron o seu acordo conseguido no Parlamento dentro do seno da Comisión de Pesca. Un acordo grazas ao cal os fondos non executados da liña de axudas ao marisqueo polo cese de actividade durante o estado de alarma serán de novo destinados a este mesmo sector. Cabe lembrar que estas subvencións ascendían a 5,2 millóns de euros.